fazes no Bon día a todas e todos a un novo programa de Radio Semente. fresca da tarde, a noite menos. Pasou o palpador, pasou o frío, mas o que non dá pasado é este virus. Também Nós mentres continuamos traballando e desfrutando, que é o que nos toca, mentres agardamos a que a ciencia e as vacinas rematen con toda esta asunto. vontade é estar no dia com pica, é passar com a vida. Precisamos distancia social e non podemos dar os beixiños que quixéramos e deixar de dar apertas que moitas veces nos ferven dentro, mas o que sí que podemos é comezar este programa con a nosa famosa sección de Eixos no ar. Ola, son Andeca. Teño moitas ganas de verche. Eu tamén quería ir á escola contigo. Moitos beixiños. Supoño que lle deas de comer as galiñas. Esse papo que gera aí. Ola, Aldán, son Duarte. Moitos beijos. Crescer até tocar a lua e Marte eu vou descer. Ola, Roy, son Uxía, tu irmá. Que botoche de menos, moitos biquiños. Que me permita viagens em modo espacial. Semente somos un proxecto de transformación social, un proxecto que procura formar crianzas críticas e que teñan as ferramentas e a convicción de que poden mudar a realidade. Na Semente somos un proxecto de inmersión lingüística. Da Semente non falamos castelán porque galego é a lingua daqui. En Esteiro tamén se fala galego. Bueno, a ver, antes de ir no cole, no meu segundo cole, pois todos falaban castelán menos eu, que era o único que falaba galego. A profe, eu e a profe tamén falaba galego, a profe. Pero os nenos, todo castelán. Sabes? E agora? Pois ahora, de repente, cheguei a escola de Salvadas e ali todos falaban galego. O dia em que me digas ao ouvido baixinho, ai tu fizeste o meu dia tão... Somos un proxecto ecologista. Salí no monte, abro camiños entre os fentos e as silveiras, facemos casas entre deles, gustame xogar coas compañeras. Molaba máis tamén cando íbamos xuntos os dos grupos, que como non se pode facer. Un proxecto feminista. O feminismo é para que as mulleres e os homes teñan os mesmos dereitos. Unha manifestación para que os homes e as mulleres foran do mesmo dereito e para que non haiba violencia. Esquiva para quem se embaraça e se... Semente gostamos de que as crianzas vos xuntedes coas compañeiras para criticar o que non gostedes e procurar posibles solucións. Eu faría que toda a xente por igual tiveramos o diñeiro e as mesmas a mesma educación, traballo, comida, etc. E que non houbera tanta contaminación e que en vez de ter que ir en carro a todas partes, que se usara transporte urbano, etc. Pois diríalle, por exemplo, a unha persoa que tivese moitos cartos, diríalle que me dera a metade dos seus cartos para eu darlle a unha persoa que tivera poucos cartos. Paso agora a Carme e a súa recomendación musical.
Gustaríame escoitar canción popular de Guadi galego. A marea non chegou a beira, hoxe subiu polo monte, enfeitizada por voces, voces que non teñen nome, pola vila bella botar a correr. Cantan paxaros de madeira, ali onde estaba a miña casa, xuntos van beber a fonte, que Sande parece que abraza pola vila bella botar a correr. Chegou a tarde e cedo pra marchar, desde este alto que miro o mar, ollo pra os lados e sobexo irmás, caiu a noite e o sol vai se deitar. Pasará un ano e hei volver a praza onde estaba a miña casa, mentres estudan as nubes que pasan por riba do mapa, pola vila bella botar a correr. Chegou a tarde e cedo pra marchar, desde este alto que miro o mar, ollo pra os lados e sobexo irmás, caiu a noite e o sol vai se deitar. Chegou a tarde e cedo pra marchar, desde este alto que miro o mar, ollo pra os lados e sobexo irmás, caiu a noite e o sol vai se deitar. É cedo pra marchar e o sol vai se deitar. Hoxe na nosa sección A Semente Pregunta temos unha estructura mundial. Temos con nós alguén moi especial e que leva da nosa mau dende aquel 2011 onde todo comezou. É un grande prazer para min poder facer a primeira entrevista a esta personaxe tan querida e amada por todas. Pido un grande aplauso para Picheliño. Hola. Obrigado, estou encantado. Viva Radio Semente. Obrigado, Picheliño, por facer un oco na túa apertada agenda para participar deste pequeno mas transformador programa que é Radio Semente. Lembro cando chegaste naquela caixinha postal dende Kurdistán para aprender galego na Semente. Hoxe xa eres moi conhecido, mas poderías contarnos quen eres para estas poucas persoas que aínda fiquen sen coñecerte? Pois eu son Picheliño. Este é o meu nome galego, porque eu nací no Kurdistán. O Kurdistán é un país que fica moito lonxe, alá por Irán, Iraque, a Turquía. Aí entre eses países está o Kurdistán e eu veño de lá. Eu cando cheguei a Semente, eu queria aprender galego, porque eu aprendo moitas linguas do mundo, e eu queria aprender galego, e cheguei a Galiza, e a xente non me falaba galego, e eu queria falar galego, e as crianzas, moitas crianzas non me falaban galego, e eu dixen, teño que coñecer un sitio onde as crianzas me falen galego, e entón
coñecía a semente, cheguei a semente, porque ali, na semente, eu aprendo galego, porque as crianzas falan galego comigo e apréndenme depois de tantos anos. Eu aprendí moi ben o galego e hoxe falo moi ben galego grazas ás crianzas da semente, que me aprenderon moitas palabras. Aprendí moitas palabras como cabide, quintal, casaco, galochas, escova de dentes. Eu adoro as crianças da semente, por iso, en Kurdistán, para dizer obrigado, dicemos espás, espás, nenos e nenas da semente, espás, espás. Que foi o que máis gostaste da semente para acompañarnos durante tanto tempo? Nós gostamos inmenso de ti. Eu son un boneco que gosta de aprender linguas. Eu veño do Kurdistán e cheguei a Galiza e de vez en cuando viaxo, vou a Bretaña a aprender bretón, vou a Cataluña a aprender catalán ou a Euskal Herria a aprender vasco e aprendo a dicir esquerri casco en euskera ou gracias en catalán. E eu gosto de aprender moitas linguas na semente. Eu do que máis gosto é de aprender galego. Gosto de que as crianzas da semente me falen o seu precioso galego, porque así eu cada vez falo mellor. Vamos echando día a día para que o galego medre cada vez con máis forza. Como ves ti a situación da nosa lingua coa túa visión dende? Oi, a situación actual da nosa lingua. Hai moito que chachar, hai moito campo que arar, hai moito traballo por facer. E aí as crianzas son moi traballadoras. Eu gosto moito porque eu aprendi galego na Galiza e grazas ao galego na Galiza eu podo falar en Brasil e percebo e a xente enténdeme falando galego porque o galego e o portugués a mesma lingua, e vou a Portugal e o ano pasado fun a Angola e tamén entendíanme falando galego alá. E entón eu adoro aprender galego. Como está a situación da lingua da Galiza? Pois depende, porque eu aínda acho moitas crianzas que non me falan galego porque non saben ou porque teñen vergoña, mas tamén acho moitas crianzas na semente que me falan galego moi ben. E esas crianzas da semente son unha axuda para que outras crianzas tamén falen galego, porque unha crianza da semente, cando encontra unha crianza que non fala galego, aprende a esa crianza a falar galego tamén. E así, as crianzas da semente fan que outras crianzas falen galego. E iso é moi, moi bon, porque eu hoxe falo galego grazas ás crianzas da semente. Eu vim de moi lonxe a aprender galego. E eu penso que crianzas que naceron na Galiza daqui de sempre teñen máis fácil aprender a falar galego e botarse a falar galego que eu que veño do Kurdistán. Así que eu penso que as crianzas da semente, as nenas e os nenos da semente son o futuro da lingua, porque son o presente, porque están falando moi, moi ben galego, falan un galego moi, moi, moi bon. Neste tempo aprendes a regueifar. Podes facernos unha pequena demostración para despedir? Oi, eu podo regueifar, porque eu aprendi moi ben coas profes da semente. E ademais depois eu aprendín a cantar unha melodía que é ai la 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 ai la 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 ai la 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 ai la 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 chámome
Eu picheliño gosto moito da regueifa e gosto eu da semente. A semente é unha festa. Ai la la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la. As crianzas da semente son boas nenas e nenos, falan elas moi ben, adiante co galego, ai la la. E así eu gosto da regueifa, porque a regueifa é unha festa e apréndenos a mirar o mundo cantando. Adeus amigos, adeus nenas e nenos da semente, adeus papás e mamás, vémonos, e como decimos no Kurdistán, es paz. E a noite longa e tan dura. Obrigado, Picheliño. Moito obrigado tamén, Pecho, que nos puxo en contacto con él. Pero que non pense a lúa. Con esta exclusiva rematamos un programa máis de Radio Semente. Eu son Badú, puxen a palabra e a alegría puxeron a crianzas da semente. Até sempre. Fazes no dia que nasce a manhã mais bonita, a brisa fresca da tarde, a noite menos fria. Eu não sei se tu sabes, mas fizeste o meu dia tão bem. Esse bom dia que dás é outro dia que nasce, é acordar mais bonita, trabalhar com vontade, é estar no dia com pica, é passar com